dar o salto definitivo cara ao virtual, que era unha necesidade que viña notando dende hai anos, co asesoramento dos técnicos de SmartPM, pois creo que estou dando pasos firmes para ter un escaparate virtual na rede. Darlles aos clientes o que necesitan, o que están buscando, ali onde o demanden. Se é nunha tenda física, nunha tenda física, eu conto seguir creando valor na miña tenda, e se é no eido virtual, pois no eido virtual. Nun proxecto como que estou levando a cabo, 10, o sea, son imprescindibles. Necesaria. Necesitamos todos, cada vez máis, demandan os propios consumidores, os propios clientes. En primeiro lugar, iniciativa, porque se non se dá o primeiro paso, non vai haber un segundo paso. Perseverancia, porque para que haxa un terceiro paso, ten que haber un segundo paso. No último lugar, pero bueno, moi importante tamén o talento. Penso nos meus fillos, en crear valor para eles, en garantir que o meu negocio pues, siga sendo un negocio rentable, en crear valor para os meus clientes, darlles o que eles veñen demandando cando pasan a porta da miña tenda. Me inspiran músicos, escritores, pois non sei, un dos meus escritores favoritos se chama Miguel Dors, é un amigo tamén, o coñezo personalmente. Outro podría ser, non sei, Buda, Jesús de Nazaré, os grandes líderes morales. É un sitio onde as cousas todavía se poden facer a escala humana, onde é moi importante a imbricación da paisaxe, das persoas, onde todavía realmente pois temos a oportunidade de vivir nun contacto bastante estreito coa natureza. Sí, son consciente de que temos en riba unha crise económica, social e mesmo existencial, pero bueno, realmente creo que non nos podemos permitir o derrotismo, bueno, realmente o feito de estar aquí na aceleradora, de abrir todos os días a porta da miña tenda e crear agora un escaparate virtual, pois é unha mostra de que realmente son optimista. Pois eu penso que todos temos en mente pois podernos quitar a mascarilla definitivamente, pero non sei se vai a poder cumplir o no 2021, pero bueno, polo menos que vaya chegando a vacina.